Pois xa viron Alejandro Paleo de outra vitoria máis ao Clube Ciclista Chantadino. Foi o sábado no segundo trofeo Concello de Moaña, onde tamén destacaron a quinta posición final de Luis Alberto Bernárdez Luba en M30 e a octava posición de José Ramón Camaño en M40. O Clube Ciclista Chantadino non se baixou do podio dende que comezou a tempada, pero non foi só o sábado, xa que o domingo disputouse en Vigo o Campeonato Galego de Contrarreloxo por equipos, tamén puntuable para o Open Ibérico de Ciclismo, e no que se impuxo o Clube Ciclista Rías Baixas, co Clube Ciclista Chantadino rematando nunha meritoria quinta posición final a escasos 19 segundos do vencedor e con José Ramón Camaño representando o equipo no podium coa súa segunda posición na categoría M40. Subiendo el podio, segundo clasificado. Ahí está José Ramón Camaño recibiendo su trofeo y Manuel Míguez. Na carreira do sábado deronse cita na saída 130 corredores procedentes das 4 provincias galegas e de Portugal. A proba presentábase durísima debido ao terreo final con ata 4 ascensións ao Alto da Fraga, a última delas por a súa vertente máis dura con rampas de hasta o 18%. Na contrarreloxo por equipos do domingo, o Clube Ciclista Chantadino formou 2 equipos compostos por 5 corredores cada un. O primeiro deles en tomar parte estaba composto por Guillermo Carballido, Andrés Cabana, Freddy Velasco, Sergio Moure e José Manuel Rivela, os cales realizaron un bon papel, tendo en conta que para algúns deles era a primeira proba da tempada. O outro equipo estaba formado por Alejandro Paleo, José Ramón Camaño, David Burgo, Luba e Adri Grandal. Como resumen, gran fin de semana de competición para o Clube Ciclista Chantadino, pero pudo ser redondo de haber subido ao podium como equipo na contrarreloxo, pero finalmente non puido ser por escasos segundos. O Clube Ciclista Chantadino xa prepara a vindeira carreira. Esta competición non ten parón. O próximo domingo dispútase en Ourense o Campeonato da Península Ibérica. Agardamos moi bons resultados por o Clube Chantadino.